Carballiño é o segundo concello da provincia de Ourense que se adire ao programa Maiores de la Región, no que ao longo deste mes se realizarán diferentes actividades de capacitación, co obxectivo de que as persoas maiores poidan integrarse a través do coñecemento na sociedade para ter unha vida máis activa e independente. Estes cursos veñen a intentar facilitarlle un pouco a vida aos nosos maiores, dada a situación actual de hoxe, que todos temos redes, todo se fai vía telemática, tablets, citas médicas, ou mesmo simplemente para entablar conversación con familiares que están lonxe de nós, pois, bueno, para facilitarlle un pouco a eles a capacidade de ter acceso a estas redes. Comezarán os cursos de capacitación digital o 9 e 16 de decembro. O 14 de xaneiro será a quenda do taller motivacional de nutrición e o 16 de deporte. Ademais, como en Ribadavia, haberá unha parte dedicada para que os participantes nos conten as súas historias de vida e tamén unha actividade interxeracional, que nesta ocasión se celebrará o 21 de xaneiro. Me parece unha actividade moi precisa, que nós desde o Centro Sociocomunitario sempre tratamos de facer cursos de digitalización, cursos de alfabetización deste tipo, pero que todo é pouco, que estuven revisando, o ano pasado fixemos un total de 11 talleres deste tipo e non foron abondo. A xente está moi necesitada de poñerse ao día nas tecnoloxías, entonces a nos isto nos ven de maravilla, e por que non utilizar os nosos espacios. As inscripcións xa están abertas e poden realizarse a través do teléfono 988 60 01 58 do Departamento de Marketing de la Región ou no 988 78 81 47 do Centro Sociocomunitario do Carballiño ou a través do formulario do Press Club. Con diferentes propuestas que lo que intentan es contribuir a eso de quitar a las personas mayores, a nuestros mayores, del sedentarismo, del aislamiento social e involucrarlos en diferentes propuestas de capacitación digital, ayornarlos, hacerlos parte de la sociedad, que son además tan valiosos y tanto tienen para aportar.